Ben, imos dar comezo a esta sesión organizativa, xoves 18 de xullo, e comenzamos polo primeiro punto de orden do día, que sería a aprobación da acta 8/2019 do pleno en sesión constitutiva do 15 do 6. As actas, en principio, son gravadas audiovisual, polo tanto, incorporan prácticamente a totalidade do que aquí se comenta e se acorda. Salvo algunha excepción que poida haber algún problema técnico, van ser así todas as actas, non? En todo caso, se hai algo que dicir da acta, é o momento, senón vais a someter a votación. Acta de sesión do pleno de sesión constitutiva. Pois votos a favor da acta, apróbase. O punto número 2 é a posta en coñecemento da constitución dos grupos políticos municipais. Quedarían configurados cos grupos políticos seguintes: o Bloque Nacionalista Galego, voceira Adelina Cés, suplente Tobías Betanzos; Partido Socialista, Mari Carmen Figueira, suplente Francisco García Ares; Partido Popular, Germán Ayud, suplente Mariano Moares; e Rianxo en Común, voceiro Xulián Bustelo, suplente Xulio Alcalde; e Grupo Mixto, Sara María Resúa Patiño. Vai haber algunha modificación, pero entendo que modificacións que se poden facer dos grupos son a posteriori, non? Presentado escrito. Vale. Seguimos tamén con dación de conta da resolución da alcaldía de composición, competencias e periodicidade da Xunta de Goberno Local. A Xunta de Goberno Local quedaría constituída polas seguintes persoas: a parte da alcaldía, por Tobías Betanzos Rego, Raquel García Buín, María del Carmen Figueira Ares, Francisco Javier García Ares e María José Tembra Muñiz. Estará integrada, polo tanto, por estas 5 persoas, máis a alcaldía, que exercería a presidencia. Teñen unha periodicidade de xuntanza de 2 xoves, primeiro e terceiro, de cada mes. É dicir, cada 15 días, en sesión ordinaria, ás 2 da tarde. O cuarto punto de orden do día sería a resolución de modificación relativa ao nomamento de tenentes de alcalde da corporación, donde, unha vez nomeada a Xunta de Goberno, pois procede tamén facer unha corrección para incluir as persoas que forman parte dela e facer unha modificación. Neste caso, as tenencias da alcaldía sería: a primeira tenencia da alcaldía sería Mari Carmen Figueira Ares e a segundo tenente de alcalde Tobías Betanzos Rego, ambos os dous membros da Xunta de Goberno Local. E, por último, desta dación de conta, as delegacións dos concelleiros da corporación. Se farían as seguintes delegacións especiais: Urbanismo, Área de Rehabilitación, ARI, Desenvolvemento Local, Comercio e Emprego, Mari Carmen Figueira Ares; Deportes, Xusto Xosé Ordóñez Figueira; Medio Ambiente, Mar e Medio Rural, María José Tembra Muñiz; Facenda, Economía e Participación Social, Tobías Betanzos; Cultura, Museos, Mocidade e Festas, Centros Socioculturais, Raquel García Buín; Benestar Social, Diversidade e Igualdade, Adriana Ordóñez; Educación e Normalización, Adelina Cés Quintáns; Turismo e Patrimonio, Francisco Javier García Ares. En alcaldía manteríase tamén as delegacións e as competencias propias en obras, servizos, benestar animal, plan de igualdade, novas tecnoloxías e seguridade. Ben, e o punto 6, e agora sí que entramos na fase propositiva, polo tanto, sometida a debate e votación, sería o que comenzamos co número 6, que é a proposta da alcaldía da periodicidade das sesións plenarias. A proposta da alcaldía, como ven sendo desde xa hai 2 mandatos, é celebrar, aínda que por tamaño o Concello, os municipios só teríamos que ter unha cada 2 meses,
en aras á participación e a que sexan máis debatidas e que haxa un maior seguimento dos asuntos plenarios, propónse que teñamos unha sesión mensual, excepto no mes de agosto, e que esa sesión teña lugar o último xoves de cada mes ás 20 horas neste mesmo salón de sesións. Apúntase tamén que as sesións que coinciden en xoves festivo ou este en período vacacional, Semana Santa e Nadal, poderían ser alteradas unha semana antes ou despois pola alcaldía. A idea sería eso, manter un pleno mensual no Concello de Rianxo. Agora sí que comenzamos a rolda polo Grupo Mixto, Cidadáns, Sara, para debater esta proposta. A mí pareceme correcta a repetitiva mensual de plenos, xa que poderán abordar temas que cando que se resolvan mellor. Rianxo en común, achegado, por favor, temos que acostumarnos a largar os micrófonos para que quede tamén recollida mellor. Ben, tamén nos parece axeitado que se manteña a costume de convocar os plenos de unha maneira mensual, pero permítame tamén que lles diga antes de continuar que hoxe, como sinalábamos ao começo, é día das 8 de xullo e pasaron xa 33 días dende que neste mesmo salón de plenos se celebrou a sesión constitutiva e dende entón fomos enterándonos de moitas cousas case sempre dende a prensa, pero ningún dos grupos que formarán parte do goberno, como vez que esta sesión remate, tivo a ben convocarnos para trasladarnos as propostas que hoxe se iba a traer este pleno, ni tan sequera as sesións da alcaldía. Entón, pensamos que aparte é unha cuestión que xa contestou de 4 anos, ademais, a portavoz do Grupo Municipal Socialista manifestábase molesta por esta mesma situación, porque non se informaba aos outros grupos do que aquí se traía na sesión organizativa e hoxe, dando do outro lado, non vemos ningún cambio e, en todo caso, que isto esperemos que sea unha anécdota do que ten que ser o funcionamento habitual da legislatura e que non que ven prime o diálogo e o debate máis que traer aquí propostas pechadas que evidentemente polos números sempre poderán sacar adiante. En todo caso, a proposta de que os plenos manteñen unha periodicidade mensual parecenos axeitada e vamos votar a favor. Non sei se lle corresponde ao Partido Popular ou ao Partido Socialista Europeo que... Non, pero espera, que creo que lle toca ao Partido Socialista ainda que estades igual no número de concelleiros, creo que fostes máis votados que o PSOE, entón é por manter un pouco ese sentido. Boa tarde a todas e a todos. Nos creo que estamos de acordo porque, ainda que a veces poda suceder que ao mes, tanto ao mes, a convocar o pleno, non haxa asuntos de moito peso, pero parecenos que é interesante que a oposición e todos os que formamos parte da corporación podamos tratar temas, incluso a través do apartado de nosa preguntas que poden ser interesantes a sacar para adiante para a Rianxo e de coñecer. Respecto de, por suposto, que buscamos ou intentaremos aportar a donde nos o espírito de colaboración e consenso, buscando consenso entre todos, porque me parece que debemos de ser unha corporación en da oposición constructiva, dentro do grupo de gobernos receptivos e levar a cabo cousas boas para a Rianxo. Entonces, creo que está claro que temos que buscar boas ideas para sacar cousas boas para a Rianxo, veña de onde veña. Nada máis. Partido Popular, Oceiro. Boas tardes a todo o mundo. Nós tamén estamos de acordo en apoiar a sesión única mensual e tamén apoiar a proposta que fai o compañeiro Julián para que non haya ningún tipo de oscurantismo, se poden ser unhas sesións abertas e enterarnos a tempo de todo. Gracias. Ben, eu entendo que a documentación do pleno foi entregada coa antelación necesaria e o número de horas necesarios, como tamén vai pasar en todas as sesións ordinarias de posta a disposición do material. Como hai moita xente nova que incluso non tuvo momentos, a min gustame recordar, digo porque eu tamén fui un concelleiro de oposición, pois tamén hai moitos anos, en calqueira momento me tocará,
E lembro en moitas sesións que as facilidades que temos hoxe en día de que no momento que nos convocan nos remiten a documentación completa que vai ir ao pleno, que é un luxo en comparación con outros tempos no que a documentación poníase a disposición dos concelleiros en sede do Concello, onde había que vir e anotar manuscrita algunha das propostas. É dicir, que cambiou moito e, efectivamente, eu creo que haxa sesións mensuais é unha vontade inequívoca de que o que se pretende é manter un clima de diálogo, de posta en coñecemento de todas as cousas. Evidentemente, costa andar. Aquí hai unha corporación nova, unha corporación na que vai haber un acordo de goberno entre dúas formacións e que houve que poñerse tamén de acordo, incluso de sair o paso dunha situación diferente na que un único grupo pois tiña o que era o goberno municipal na sesión. E algunha desas cousas pois obrigou ou obriga a retrasar. En todo caso, estamos moi dentro do prazo legal, que eran 30 días hábiles para desenvolver esta xuntanza organizativa na que o grupo de goberno o que fixo foi buscar propostas para funcionar durante 4 anos. Entre elas está este que é o punto que estamos debatendo, que é o das sesións plenarias, que entendemos que vai a beneficiar a todos, que haxa debate, que haxa diálogo e que se traian asuntos, moitas veces van ser propostos, neste caso, pola propia oposición. Entón, que non hai ánimo de pechar nada, senón o contrario, abrir e dialogar. E esa é a vontade inequívoca o seguir mantendo, pese a haber un acordo de goberno que podría dar indicio de que, vamos funcionar a maioría e impoñer, traxe a mesma que cando gobernábamos en minoría, a mesma que cando houve un primeiro pacto PSOE-BNG xa hai 8 anos. É dicir, esa é a vontade e así a queremos manter e expresar con esta idea de seguir facendo sesións cada mes, no último xoves de cada mes. Bueno, pasamos entón a votar. Se non entendí mal o sentido, vai haber unanimidade nas sesións mensuais. Entón, votos a favor das sesións mensuais deste punto. Queda aprobada por unanimidade. A seguinte proposta ten que ver coa creación e composición das comisións informativas. A proposta basicamente nace das diferentes delegacións. Hai unha ampliación dunha comisión para pasar de 5 que había no mandato anterior a 6 comisións. Unha comisión informativa, a primeira de Benestar, Igualdade, Diversidade e Benestar Animal. Perdón, estaba a proposta de alcaldía de delegación de salteime, vale. Pois damos un pouco marcha atrás, poñémonos co punto 7, disculpade, proposta de alcaldía de delegación de competencias plenarias. Ben, a proposta que se trae de delegación de diferentes competencias plenarias, hai unha serie de competencias que se propón delegar en alcaldía, basicamente por razóns de operatividade, por razóns que estaban funcionando os últimos anos de actuacións administrativas que estaban levando por sistema a vocación por razóns de operatividade, por razóns de rapidez, por razóns de oportunidade. Non quita que boa parte dos asuntos plenarios sexan de debate destas actuacións. A propia relación de ter pleno cada mes vai posibilitar que moitos destes asuntos poidan ser fiscalizados en tempo polo pleno. E, sin embargo, pois a idea, basicamente, de maior operatividade, rapidez, poder actuar directamente nalgún caso, aínda que haxa que dar a información oportuna no pleno ou estexe sometido tamén a calqueira tipo de aclaración plenaria, dá ou exixía que de alguma maneira puxéramos estas delegacións na alcaldía e non no pleno como era até o de agora. Basicamente son exercicio de accións judiciais, declaración de lesividade dos actos do Concello, as contratacións e concesións cando importe supera o 10% dos recursos ordinarios do Concello, en calquera caso 6 millóns de euros. Estamos falando, polo tanto, de cousas moi extraordinarias que non se deron nestes últimos anos, agás, pois, algunha ocasión.
e como digo, non quita que o Pleno vai a ter non só puntual información, sino que teña que aprobar algunhas destas actuacións en primeira instancia. Pero, ao final, sí que están levando a que se trasladen á alcaldía pois as delegacións para facelas operativas e que poidan resolverse os problemas con certa celeridade. Aprobación de proxectos, punto 4, de obras e servizos, cando o Pleno sexa competencia para a contratación, e cando ainda non estean previstos nos orzamentos, a adquisición de bens e dereitos cando o seu valor supera o 10% dos recursos e allamentos patrimoniais cando o seu valor supera o 10% dos recursos ordinarios do orzamento e, en todo caso, permutas de bens inmobles. Esta é a proposta que se trae e que se somete a debate. Xa digo, non hai ningún ánimo basicamente responde a criterios absolutamente técnicos, en ningún caso de criterios políticos de querer acaparar delegacións que simplemente foi indicacións dos servizos técnicos, cousas que xa se están dando na práctica, que están creando, pois, de alguma maneira, certa falta de axilidade de resolver problemas, e o que se somete a esta consideración do Pleno. Ten a palabra a voceira do Grupo Mixto Cidadáns. Eu aquí decidimos externos e será vostede, señor alcalde, o que decida iso. Por algo é o alcalde. E así non botarlle a culpa a ninguén se as decisións que tome sean erróneas. Bueno, nós, como xa a proposta que se trae desta vez é semellante a que xa se trouxo no pleno organizativo da corporación anterior, xa daquela votamos en contra, desta volta ímolo volver a facer, porque poderíamos apoiala sempre que a proposta contera únicamente o que está recollido no punto 1 e 2, pero o que segue non o podemos apoiar, evidentemente, porque na nosa opinión vai en contra do que vostede manifestaba anteriormente. Para nós, o que aí se pon é quitarlle competencias a este pleno, é quitar do debate político certos aspectos que se fai en aras da xestión e da rapidez, pero que pensamos que deben de ser debatidos e que deben de tamén entrar no diálogo. E, ademais, que nós xa fixemos público por diversos medios e tamén as nosas propostas de cara a este pleno sí que as compartimos con todos os grupos do pleno, e nós propoñíamos que a Xunta de Goberno tivera representación de todos os grupos que aquí estamos. Evidentemente, que os grupos que forman o goberno poderan ter ou tiveran a maioría, como parece lógico, pero que os demais grupos estivéramos aí representados para tamén nos temas da xestión ou nos temas que como vostede di, requiren de axilidade, tamén houbera debate. Esa proposta non se tivo en consideración e non se... a Xunta de Goberno está repartida entre o BNG e o Partido Socialista, e agora quítasenos competencias plenarias e deposítanse na Xunta de Goberno. Por tanto, sí que entendemos que se quitan do debate e que, por tanto, non hai esa vontade de diálogo e de traballo conxunto. E, además, di vostede que as cousas que aí se pon son moi extraordinarias, pero non é certo, porque isto de que a aprobación de proxectos de obras e servizos, cando aínda non estean previstos nos orzamentos, temos que ter en conta que na anterior legislatura o 50% da legislatura funcionamos cos orzamentos do exercicio anterior. Por tanto, extraordinario non é o habitual, ou foi o habitual na anterior legislatura, non é unha boa noticia, como decía, para o debate, pero tampouco é unha boa noticia para os proveedores e para os autónomos que habitualmente traballan no Consello e que por esta forma de funcionar normalmente acaban cobrando as súas facturas moito máis tarde do que de entrada pensaban. Por tanto, nós votaremos que non. Nos vamos a apoiar. Nos votaremos en contra. A pesar de que, sin modo, podemos valorarlo no momento que haya un apoio indeterminado e independiente dos informes dos servicios técnicos. Espera. Sí, vale, gracias. Bueno, o
o posicionamento do BNG, que é grupo de goberno, compartindo co PSOE, e o que aparece xa refletido na propia proposta. Débese a razóns de operatividade e de operatividade en asuntos que son complexos e en asuntos que requiren a contratación, asuntos judiciais que requiren respostas áxiles e rápidas. O control do pleno a respecto desas actuacións vai seguir estando nas comisións informativas que terán que informar as actuacións que faga a alcaldía. Entón, a alcaldía non pode tomar decisións sin o previo dictamen da comisión informativa e o pleno facerá control a través dos plenos ordinarios mensuais dos asuntos dos que o alcalde ten obriga de dar conta. Entón, o que é o control do pleno a respecto destes asuntos vai seguir sendo o normal e o habitual. O que se pretende evitar é o que xa aconteceu, pois, hai 10 días, non? Que houve que convocar un pleno extraordinario e resulta que houve 2 grupos que non viñeron e era por un asunto de contrato. Claro, pero é que os asuntos de contrato a veces hai que facelos con celeridade e, efectivamente, vostedes non están dispostos a esa celeridade. Entón, para evitar irresponsabilidades, ten que ser o alcalde quen resolva. Nada máis. Moitas gracias. Teño que comentar ao respecto dos 4 anos anteriores que boa parte dos proxectos, digamos, de calado e importantes, a maioría deles foron aprobados. Os do plan de obras da Diputación, na súa integridade, tiveron unha aprobación plenaria durante os 4 anos. Quer dizer, houbera ou non houbera orzamentos, e se aprobaran 2 e un fora votado en contra, pois todos os proxectos do plan de obras, con independencia dos orzamentos, foron aprobados nesta sesión plenaria. Entón, quero dicir que houve esa posibilidade de debate, de aprobación dos proxectos, non? Entón, de algún xeito, creo que queda clara esa idea de que hai comisión de goberno e hai plenos mensuais para ser abondo, como para manter fina a alcaldía no sentido dese control dos proxectos que se fan. Entón, eu creo que están debatidos os 2 temas e se somete, por tanto, a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado cos 2 votos de unidade. 4 máis 2, 6. Ben, agora sí, proposta da Alcaldía de creación de comisións informativas. Como iniciaba, créase unha comisión informativa máis para xuntar 6 comisións máis 2 especiais. Comisión informativa de Benestar, Igualdade, Diversidade e Benestar Animal. Comisión informativa de Desenvolvemento Local, Comercio e Emprego. Comisión informativa de Facenda, Réximen Interior, Persoal e Administración, Comisión informativa de Urbanismo, Obras, Servizos, Medio Ambiente, Mar e Medio Rural, Comisión informativa de Patrimonio, Turismo e Festas e Comisión informativa de Servizos á Cidadanía, Cultura, Deportes, Educación e Participación Veciñal. O segundo punto sería a Comisión Especial de Contas, para o que é a conta xeral e informe das contas anuais, e tamén a Comisión Informativa Especial, que é a Comisión Informativa do Plan Xeral de Ordenación Municipal. A composición das comisións que se propón mantén, de alguna maneira, a representatividade que marca a lei, froito das eleccións, e que fala de manter esa proporcionalidade no que é a composición das comisións. Entón, aínda que saen un pouco numerosas, sí que manteñen esa proporcionalidade e permiten que haxa representación de todos os grupos nelas. E a presidencia sería a alcaldía, que podería delegar a presidencia calqueira membro da corporación a proposta da comisión mediante elección efectuada no seu seo, e vogais serían as seguintes: 3 do BNG, 2 do PSOE, 2 do PP, unha de Rianxo en Común e unha de Cidadáns. As comisións celebraríanse permanentes en sesión ordinaria con carácter mensual. Entre as súas funcións está ditaminar os asuntos do pleno, e esta é a proposta.
A idea é que antes de 2 meses comecen a funcionar as diferentes comisións informativas e comecen pois, tamén os seus traballos. Non? Hai unha variación con respecto ao mandato anterior, onde non se mantivo esa proporcionalidade, máis a interpretación pois, máis rigorosa e exacta do que a lei sí que fai referencia a que haxa que manter unha certa proporcionalidade no número de membros de comisións que ademais terán a súa obriga o ditamen dos diferentes temas. Poderá haber comisión informativas especiais diferentes ou extraordinarias, con composición tamén variada, pero respondendo un pouco a este esquema. E esta é a proposta que se trae para someter a consideración do Pleno. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu estou a favor, estou de acordo cas comisións informativas que sinalou o señor alcalde. Nós esta proposta ímola a votar en contra tamén, non por capricho, senón porque veño me referindo a que non se nos puxo, non se nos informou das propostas que iba a haber, nin tan sequera tampouco se nos pideu opinión, pero tampouco non se recollen nesta proposta cosas que están aprobadas por este pleno. Na anterior legislatura presentamos unha moción para que se creara unha comisión informativa de seguimento de mocións. Foi aprobada esa proposta, mais agora na proposta que fan para as comisións informativas non se recolle o que era unha moción deste grupo, o que foi unha moción aprobada por este pleno e por tanto, nos imos votar en contra. Nos vamos a votar a favor. Nos votamos a favor. Bueno, a proposta responde, por unha parte, a normativa, asústase a proposta en relación á corporación anterior, facendo un reparto proporcional entre os distintos grupos e a representación obtida polos grupos, e despois a proposta de asignacións responde ao carácter do propio goberno, que é un goberno compartido, non? E en fin, e entón a proposta tanto de organización das comisións como de asignación das comisións como de representacións, pois corresponde ao que é o propio goberno. Nada máis. Moitas gracias. Ben, pasamos a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobado. PP, Cidadáns, Benega e PSOE. Digo en alto o resultado para que se recolla ben o curso. Ás veces queda esvaída a información, non é para... Parece que estou recalcando o curso, non? Ben, pasamos ao seguinte punto do día, que é punto número 9, se non me engano, que é nomeamento de representantes da corporación en órganos colexiados. Órganos colexiados que teñen que ver basicamente coa representación nos consellos escolares, onde hai unha proposta que ten que ver coa representación do Concello neses consellos. No CEIP, Ana María Dieguez, propónse Javier Ares e suplente María José Tembra. No Brea Segada, Adriano Ordóñez, Tobías Betanzos, de suplente. No IS Félix Muriel, Mari Carmen Figueira, suplente Rosana García Figueira. No Colexio Castelao, Raquel García Buín, suplente Adolfo Muiños. E no CRA, Xusto Ordóñez Figueira, suplente Adolfo Muiños. Este tería un mandato de 4 anos, non coincide co mandato dos consellos escolares que renovan antes, entón ás veces nos reiteran que nomeemos uns representantes que no noso caso son para 4 anos. Dicir que tamén, aparte do que estes consellos escolares, hai un consello escolar municipal onde sí que hai participación de todos os partidos políticos, que tamén é algo excepcional no que son os consellos escolares municipais. Despois, no que é o Consorcio Galego de Servizos, hai unha comisión mixta onde se propón o alcalde ou persoa en quen delegue. No Consello Escolar da Galescola da Galiña Azul de Rianxo propónse o alcalde e suplente Tobías Betanzos.
Na Mancomunidade de Arousa Norte, vocal nato a Alcaldía do Concello de Rianxo. No Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, os alcaldes son os membros do consorcio son os alcaldes, neste caso sería a Alcaldía do Concello de Rianxo. Na Mesa Local de Comercio, ao haber unha asociación empresarial rianxeira, conta con solo posibilidade de haber 2 concelleiros. A primeira sería María do Carmen Figueiras Ares e unha dun grupo político municipal diferente ao grupo de goberno, para que tamén estea representada ali a oposición. No Equal, o alcalde persoa en quen delegue. No Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, que somos socios, alcalde ou persoa en quen delegue. Nomeamento representante municipal no Grupo de Acción Costeira, o alcalde, e como sustituta María José Tembra Muñiz. E logo hai unha fundación, Museo do Mar, que non está operativa, que habería que de alguma maneira extinguir, porque nunca chegou a establecerse, consolidarse. En este momento incluso a propia lei de fundacións non permite agás houbera un diñeiro fundacional que neste momento non se impuxo ou non se pon nin por parte do Concello nin por parte do Museo Pobo Galego, e dá tamén unha serie de patróns: o alcalde do Concello, Concelleiro de Educación, Cultura, Deportes e Xuventude, Concelleiro de Economía e Facenda, Tobías Betanzo Rego, e un representante dun grupo político municipal distinto ao goberno. Esta proposta é unha proposta que leva arrastrándose moitos anos sin que funcione. En algún momento vai a quedarlle unha volta para extinguila e anulala, no sentido de que nin é operativa e tamén ten por estatutos unha determinada composición que entendemos que privilexia e lle dá cargo a concelleiros do grupo de goberno. Está establecido, é dicir, non poderíamos escoller un patrón diferente aos nomeados, porque está así con nome, digamos, de cargo. Entón, vai ser a Concellería de Educación, vai ser o Concelleiro de Economía, e na que quixéramos que fora a Concellería de Educación ou de Benestar, ou nomear alguén da oposición sería imposible, porque estatutariamente recolle que ten que ser o concelleiro desas áreas, non? Pero xa digo, é algo que neste caso non funciona, nin funcionou desde hai moitísimos anos. Simplemente se preveu aí xa moito tempo e quedou así, e se leva arrastrando todos estes anos. Habría que ver como se podería anular este nomeamento da fundación, que xa digo, non é operativa ni nunca o foi, non? O 10º punto sería na Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega a Alcaldía de Rianxo, Adolfo Muiños, que tamén foi un acordo xa non do propio Concello, senón esa presidencia osténtase por delegación da propia Asociación de Entidades Locais, non tanto porque fora vontade do equipo do goberno. Sí que participaría como suplente a concelleira delegada de normalización e o técnico como representante técnico. E esta é a proposta que se trae. Xa digo, entendemos, así tamén no resto dos concellos donde hai unha proposta do equipo de goberno, normalmente, no que son os consellos escolares, acuden concelleiros do grupo de goberno para escoitar un pouco as demandas que fai o propio claustro e o consello escolar dos centros, e trasladar directamente aos departamentos ou trasladar as programacións de obras o que se demanda en cada un dos colexios, non? E esta é a vontade de que sexa así. Como órgano de participación múltiple, pois temos o Consello Escolar Municipal, onde aí sí que participa un membro de cada un dos grupos, aparte de persoas de todos os colexios e de todas as AMPAs, non? Esta é a proposta. Pasolle a palabra á voceira de Cidadáns. Eu vou esterme porque aquí nós realmente non entramos en nada. Xa sei que nos consellos escolares terán que estar os grupos os que gobernan, pero, bueno, a oposición tamén teríamos algo que dicir. E despois falar do punto 9º, do da Fundación do Museo do Mar, que eu vexo ben que, como non funciona, debería suprimirse. Parece totalmente innecesaria. Ben, nós imos votar en contra desta proposta. Como xa comentaba cando falaba da Xunta de Goberno local, a nosa proposta con respecto a esta cuestión
é pública e tamén já fixemos chegar que a suficiente antelación tamén, e nada do que nos propoñíamos aquí se recolle. Nos propoñíamos que dentro das posibilidades, sempre, porque é verdade que en algún dos casos, por cuestións dos estatutos do organismo en cuestión, está xa definido quen debe formar parte dese órgano colexiado, pero hai outros casos nos que cabería a posibilidade de que a oposición estivera máis representada ou representada, e non se fixo ese esforzo por, con antelación a este pleno, propoñernos outro reparto, debatilo e chegar a este pleno cun reparto que fora de apoio unánime. Entón, nós imos votar en contra desta cuestión e, ademais, déxeme que lles recorde que tamén na legislatura pasada presentamos unha moción para que se puxeran en funcionamento aquilo que na propia moción definíamos como consellos sectoriais, que son órganos de debate, de participación, nos que abordar cuestións concretas de sectores concretos. Esa moción nunca se executou, esperemos que se execute nesta vindeira legislatura ou nesta legislatura que empezamos, e aquí estaremos para demandar que así se faga, pero, en todo caso, esta era unha maneira, estando a oposición representada nestes órganos colexiados, era unha maneira de ir solventando a ausencia de consellos sectoriais e de ir dando debate, chegando a acordos e traballando aspectos concretos de sectores concretos. Como a nosa proposta, que é un saco roto, imos votar en contra. Nos vamos a apoiar a proposta. Nos imos a votar en contra, por considerar que non estamos representados suficientemente o resto das forzas a parte do grupo de goberno. Bueno, unha parte importante da proposta de representación que se fai son os consellos escolares. A representación que ali ten ou debe ter o Concello ou a Corporación é unha representación de carácter executivo de resolución de problemas, de recollida e resolución de problemas, non é, digamos, unha función asesora ou de escoite. Os consellos escolares plantexan problemas que ten que resolver o Concello e entra, digamos, dentro do que é a parte executiva e de goberno do Concello. Entón é lóxico que quen represente a corporación neses consellos escolares é o goberno, para que escoite e resolva eses problemas, non? Entón é lóxica a proposta, e a proposta recolle a representación dos dous grupos que representan que están no goberno, e despois hai un aspecto que é importante, e o que temos que ser é coherentes cando falamos. Hai algún órgano sectorial funcionando, Rianxo en Común non o sabe porque non vai. O Consello Escolar Municipal está funcionando con reunións bianuais. Sistemáticamente Rianxo en Común non asiste. Entón, é lóxico que non se entere de que existe ese Consello sectorial. O Bloque vai seguir o Bloque e o Grupo de Goberno con eses Consellos Escolares Municipais e agardamos que antes de queixarse asistan, participen e fagan as súas propostas. Nada máis. Moitas gracias. Quería facer fincapé en que este Consello Escolar Municipal é incluso diferente a todos os consellos escolares, no sentido de que hai unha composición por lei do Consello Escolar Municipal donde os únicos que deberían estar representados pola lei da Xunta de Galicia sería o goberno do Concello. Sin embargo, aquí decidimos adquirir para que puderan estar todos os grupos políticos, cousa que non pasa nos consellos escolares do resto dos concellos. Decidiuse tamén non facer unha elección de representantes tamén dos colexios ou dos institutos para que todos os colexios, institutos e as AMPAs representantes de cada un deles estivera representada. É dicir, que se buscou unha fórmula tremendamente participativa precisamente para escoitar, non? Ese é o funcionamento do Consello Escolar, que mantuvo ao longo destes anos varias xuntanzas, sobre todo coincidindo con principio de curso. E xa digo, é diferente a todos os outros
porque o Consello Escolar marca unha proporción, a Lei de Consellos Escolares da Xunta, que nós saltámola para buscar unha fórmula propia que permitir estar a todos. Eu supoño que teria que ver que igual ese día non coincideu que pudera ir o voceiro de algún dos grupos, pero sí que a vontade é que se conforme e que se siga vendo esa xuntanza de Consello Escolar Municipal, que era o primeiro dos consellos sectorais demandados. Entón, a idea, a vontade é que continúa así, e con esa fórmula un pouco especial. Era un consello grande, no sentido de que estaba aberto a 6, 7 colexios, 6 ou 7 AMPAs, neste caso seremos 6 grupos políticos, pero non pasa nada porque tamén se quería dar ese carácter de momento de encontro. Ora, tamén convén distinguir o lugar de debate e o pleno. Ali é un lugar de escoita, de opinión, de coñecer cousas. Entón, tampouco coñezo moitos concellos onde os representantes da Corporación Órganos Colexiados estean en mans da oposición. Eu digo, eu creo que se contará moi poucos, porque son órganos precisamente que os colexios e os consellos escolares dos colexios a quen queren escoitar ali non é tanto a oposición, senón é ao órgano de goberno para cantarlle as 40 das obras, para cantarlle ou para solicitarlle demandas de actuacións, para trasladarlle problemas, e a quen queren estar, e é lóxico, é aos grupos de goberno. Por ese carácter tamén un pouco de lugar de encontro do Concello con eles. E xa digo, gustaríame revisar, porque agás algunhas excepcións teño a impresión de que tanto que falábamos antes da Xunta de Goberno como do que é a corporación en órganos colexiados, nomeadamente os colexios, o normal, na boa parte dos casos, son os grupos de gobernos que están representados. En algún caso, como é a Mesa de Comercio, como é algunha outra representatividade que aquí se dá, a vontade do Concello é abrir a oposición. Na Mesa de Comercio ábrese a unha persoa distinta do grupo de goberno que terán que poñerse de acordo, e en algunha outra tamén se vai seguir ofrecendo esa posibilidade. Non nos consellos escolares, porque entendemos que o carácter do Consello Escolar é ter interlocución directa co Concello, e eu creo que é o que entenden tamén os concellos, os consellos escolares, esa interlocución directa con membros do goberno para trasladarlle problemáticas concretas. Evidentemente non queda aí o labor político de encontro con eles e de encontro coas diferentes institucións educativas, e hai posibilidades desde a oposición tamén de manter ese encontro con eles, pero eu creo que non son os órganos colexiados, estes colexios, os consellos escolares, onde se dá esa interlocución coa oposición. Xa digo, o foro pode ser o Consello Municipal ou tamén algún outro tipo de xuntanza que se poida promover por parte. Non coñezo moitos precedentes de outras cousas, agás situacións moi excepcionais que teñen que ver con debilidade dos grupos ou quererle cantar as 40 aos grupos de goberno. Entón é onde se lle fomenta esa historia. No outro, normalmente, na boa parte dos casos, incluso en gobernos de todo tipo e de todos os partidos, é representación directamente do goberno que forma parte tanto da Xunta de Goberno, porque se mencionou, como do propio Consellos Escolares Municipais. Sí, podemos pedir, sí. Normalmente vou pechar eu os cousos, entón, igual, igual. Bueno, non sei se outros... Para outra vez, é mellor pedir a réplica despois del. A alcaldía normalmente vai pechar os debates, é un pouco esa idea. Brevemente, o que comentaba vostede agora, de que normalmente en outros consellos non se fai desta maneira, ou que se poden contar ca man. Tamén dicía antes que cando vostede estaba deste lado, ou que no pasado non se entregaba a información que é suficiente en delación, non nos parece razón suficiente como para non ser valentes a dar un paso adiante, e por unha vez tamén que se vexa a rianxo á fronte de iniciativas que teñen que ver ca participación e co diálogo. E por outro lado, quería contestar ao portavoz do grupo BNG, porque nós vimos este pleno, xa o fixamos primeiro, mandamos as nosas propostas a todos os grupos da corporación. Vostedes veñen a este pleno non só sin mandarnos
mandándonos así pola normativa, pero non pedíndonos opinión nin abrindo un debate con nós, e ademais veñen cun ton, permíteme que yo diga, un ton un pouco macarra, recriminándonos que non viñamos a un pleno anterior que foi convocado para as 6 da tarde e por traballo non podíamos asistir, recriminámonos que no pasado non asistimos ao Consello Escolar, que tamén por obrigas profesionais era complicado asistir. Por tanto, pensamos que neste pleno nos que veñen é mellor abordar todas as cuestións dende o diálogo e non sacando temas que pouco teñen que ver ca realidade ou que porque non podemos asistir por cuestións profesionais, entenderá que ao non ter unha dedicación, pois que nos teñamos que dedicar a outras cuestións. Nada máis. Iso é correcto, pero en todo o caso entendo que efectivamente tomalo en consideración que tampouco podemos permanecer impasibles se se di que non hai consellos, se non hai tal. Claro, falamos dun en concreto, como é o Consello Escolar Municipal, que existe e foi dotado. Entón, tampouco que non se recoñeza que existe ese órgano onde participamos todos, pois tamén é, de alguma maneira, iso. Como é o propio recoñecemento de que hai convocatoria de pleno e non se pode vir. Eu creo que non habería esa recriminación se tampouco existira a recriminación de que es que non nos convocamos e non se puido asistir. Pois perfecto, nos quedamos aí e efectivamente o clima que sexa de diálogo, de non botar a vista atrás e de impulsar para diante, eso eu creo que é positivo e ese é o tono que debe en todo caso eu creo que presidir. Ademais estábamos falando dun tema concreto que eu creo que estaba suficientemente maduro para debater, non? Eu tamén quero dicir que vamos a ver, en boa medida, as propostas que veñen aquí responden a un acordo de goberno e responden a un ánimo dunha dirección executiva dunha corporación. Por lo tanto, pois, efectivamente, algunhas se teñen en conta, como é a maior periodicidade das sesións plenarias, que é unha concesión tamén, de alguma maneira, a oposición, pero que tamén traemos unha proposta concreta que efectivamente dá vida ao desexo de botar a andar de maneira executiva unha corporación. Entón, sí que responde a iso, non tanto un ánimo que mencionou a palabra macarra, non está nese ánimo esta proposta, é unha proposta que efectivamente fai chamadas ao diálogo, pero que tamén establece uns obxectivos e un sistema de funcionamento e de organización que é o que se ocorrente en moitísimos concellos. Fomos valentes co Consello Escolar Municipal, no sentido de que, xa digo, participan todos os grupos, todas as AMPAs, e esa é a idea de que algún outro consello que se pode ir xestionando, que poidan ter ese carácter de representación. Agora, é un exemplo ese dun consello amplo e aberto, que xa digo, a lei falaría de reducir a participación simplemente os membros do goberno. Sin embargo, nós somos valentes, desexamos darlle esa cancha á oposición e por eso se fai un pleno onde dá igual quen ten un, quen ten 4, quen ten 6, quen ten 3. Participan todos e se escoitan as propostas da SAMPA directamente. Entón, que sí que hai ese ánimo e esa vontade de diálogo evidente, non? E efectivamente, pois chamémonos a non falar do pasado, non falar de campaña, estamos agora nun momento novo que debe ter outra liña de traballo e de seguimento, non? En todo caso, vamos pasar a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Quedaría aprobado con votos de BNG, PSOE, abstención de Cidadáns, voto en contrario. Ben, o seguinte punto do orden do día é a proposta de alcaldía sobre o réxime económico das asistencias. Propónse a seguinte proposta, que é fixar na Xunta de Goberno Local a cantidade de 210 euros, fixar na cantidade de 100 euros a asistencia ás comisións informativas dos concelleiros. Saltaste o punto de... Bueno. Vale, pois está por saltarse. Ben, a proposta de asignación aos grupos, proposta número 10, sería establecer como componente fixo da dotación económica aos grupos políticos municipais a cantidade de 100 euros mensuais, establecer como componente variable a dotación económica aos grupos políticos municipais 35 euros mensuais multiplicado polo número de membros que integran. O pago sería por trimestre natural vencido dentro do primeiro mes seguinte ao vencemento.
e lembrar que cada un dos grupos terán que levar unha contabilidade específica da asignación económica anual con separación de ingresos e gastos efectuados coa oportuna documentación acreditativa. A proposta é esta. Por relembrar, sería unha parte fixa 100 euros e unha parte variable, que sería a parte deses 100 euros por cada grupo, unha componente variable de 35 euros mensuais, que era que xa había, e de 35 multiplicado polo número de membros que integran. Tería a súa entrada sin a modificación das bases de execución do orzamento e conlevaría, segundo di, que é unha modificación das bases de execución do orzamento 2019 para incorporar esta dotación. Sí, isto acabo de mencionar, o do contabilidade específica da asignación económica anual con separación dos ingresos. É importante que o lean porque van exixir despois, desde os servizos de intervención, facer unha contabilidade deses 100 euros máis a parte variable. Entón, ten a palabra Cidadás. Eu vou absterme, a cambio de que se mellora na asignación, de non nos dar un local que como nos corresponde por lei. Ben sei que hai un local no cuartel vello, pero vaya e verifiquen persoa que non se pode usar. Ten humidades, é un local minúsculo e hai veces que os nenos están ali ensaiando e como comprenderá non se van a sacar os nenos de onde están. Ben, Rianxo en común. Nos imos votar en contra da proposta porque, bueno, na proposta que nos lle fixemos chegar o que plantexábamos era que o gasto que actualmente se viña facendo neste tema pois que se redistribuíra, que a maior porcentaxe do que o grupo percibimos viñera da cantidade fixa en menor porcentaxe da cantidade variable, pero que en ningún caso se incrementara o cómputo total do gasto, por tanto, nos imos votar en contra. Partido Socialista. Nos vamos a votar a favor. Partido Popular. Popular votará en contra. BNG. O BNG vai votar a favor. Entende que a proposta é para atender as necesidades dos grupos, as necesidades organizativas e de funcionamento dos grupos e as cantidades que se van a aportar desde o Concello, pois efectivamente nunca van ser suficientes, pero en fin, van a axudar e a contribuir ao funcionamento dos grupos. E no que ten que ver cos locais, eu creo que digamos, a dinámica que houbo no grupo de goberno antes e a que vai haber agora é que non hai restricción ninguna aos grupos para uso dos espacios de carácter público. Entón, efectivamente, pode haber algúns que teñan súas limitacións, pero vamos, para usar os espacios de carácter público, para ter encontros ca xente, non hai ningún tipo de restricción. Entón, penso que se está colaborando e axudando ben nese sentido. Nada máis, moitas gracias. Entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, quedaría aprobado. Ben, proposta da Alcaldía sobre o réxime económico das asistencias, agora sí, asistencia á Xunta de Goberno Local sería fixar en 210 a asistencia á Xunta de Goberno Local, excepto que perciban dedicación exclusiva ou parcial, con excepción do exercicio 2019, donde o límite se fixará en 2 sesións por mes. Fixar na cantidade de 100 euros asistencia ás comisións informativas dos concelleiros que non teñan dedicación exclusiva ou parcial, coas excepcións do exercicio 2019 que a continuación se indican. O límite fixaríase para este 2019 en 6 sesións que en todo caso non serían, o punto 2 desta salvedade, que non se verían percibidas en ningún caso polos concelleiros que sexan membros da Xunta de Goberno Local. Fixaríase na cantidade de 105 asistencias plenos municipais dos concelleiros que non teñan dedicación exclusiva ou parcial, con excepción do exercicio 2019, que ten as mesmas limitacións, 6 sesións até rematar o ano, que se eliminarán no ano vindeiro, e estas asistencias non serían percibidas polos concelleiros que sexan membros da Xunta de Goberno Local. Entón, ten a palabra a voceira de Cidadás. Estou a favor.
Voceiro de Rianxo en Común. Nos neste caso ímonos abster debido a que a diferencia da proposta anterior o incremento do gasto non é tal e mantense basicamente o que se viña facendo na legislatura anterior que nos parece correcto, por tanto ímonos abster. Partido Socialista. Nós tamén vamos a votar a favor porque é un xeito do que se está a facer xa a toda agora e parece-nos o máis adecuado. Voceiro do Partido Popular. O Grupo Popular vai a votar a favor. Pensar que necesitaría unha aclaración por parte da señora secretaria respecto á asignación que marca aquí a lei para asistencia a xunta de goberno local que se estima en 200 euros. Pódese facer ese incremento, ainda que sea pequeno, pódese facer legalmente? Las aclaraciones en el pleno las vamos a tener que pedir. Las aclaraciones, los únicos que intervienen en el pleno son aclaraciones de propuestas. Vale, gracias. La intervención, los informes que existan de intervención sobre estas propuestas, si han sido favorables o desfavorables. Sí, en todo Votaremos caso, a favor. Sí, en todo caso, o informe de intervención foi o que aconsellou precisamente non facer ningún tipo de trocos para este ano e deixar todos os trocos para vindeiros anos. En todo caso, hai algunhas que afectan a todos sacouse o límite, por exemplo, da asistencia aos plenos que desde hai moitos anos estaba fixado en 12 no ano habendo máis plenos como é costume pois tamén todos se beneficiarían da cantidade de asistencia aos plenos. A prudencia económica deste ano, estar o orzamento prorrogado, pendente de aprobación, aconsella non facer os trocos até o ano vindeiro ou que surta o exercicio o vindeiro exercicio. Por iso tamén subestimos un pouco esa prudencia que atinxe algunhas outras actuacións que están aquí recollidas. Sí, bueno, o voceiro do BNG, é verdade? O Bloque apoia e de todas maneiras as dúbidas e reparos que haxa e tamén pediría que se aclararan, claro, as dúbidas que poda ter a corporación a respecto das asignacións, pois dende os servicios de Secretaría e Intervención eu creo que é importante que queden aclaradas e que efectivamente nos entendemos que as asignacións son correctas, pero se acaso hai algún tipo de incorrección que se nos advirta para efectivamente, para corregirlo e facelo de xeito adecuado, nada máis. En todo caso, sí, no meu entender, sí, está un informe. En todo caso, eu creo que non hai ningún tipo de incorrección de tipo legal. En todo caso, será a cuantía o informe de prudencia que pide intervención é o que pode estimar esa... Fala de coherencia, sí. Os membros da corporación que non teñan dedicación exclusiva ou parcial percibirán asistencia ás sesións, sexa xunta de goberno, sexa pleno. A proposta do pleno di aquí, ceito textualmente o informe coherente co precepto que deberá observarse nas liquidacións periódicas de asistencia. Por tanto, cumpre. Esa limitación non existe por lei. Si que a xente que, por acabar de contestar, hai unha proposta agora que ven de dedicacións exclusivas e parciais, esas persoas non poden recibir por asistencia a plenos. O sea, a proposta invalida calqueira outro tipo de asignación, só cobrarían, por así decirlo, asistencia a plenos aquelas persoas que non tuveran nin formaran parte da Xunta de Goberno Local, eso sí que está tamén establecido, nin a xente, nin as persoas que teñen dedicación exclusiva ou parcial, que estarían eximidas dese... eximidas non poderían recibir ese doble pago. Ben, pasamos a votación, votos en contra, abstencións, votos a favor, votos de PP, PSOE... Sí, PP e abstención, non? Foi votarse a favor, de Cidadáns, de Rianxo en Común. Ben, pasamos a outro punto do orden do día, se non me engano, desta volta, que é a proposta da alcaldía de dedicacións exclusivas e parciais e declaración de incompatibilidade da alcaldía. A
A proposta que teñen no seu poder... Indícalles primeiro a Sí. proposta que hagas. Ben, sí, vamos a ver. Vai haber unha proposta que se vai pedir tamén unha pequena emenda que lle darei a coñecer a seguir. É unha cousa breve, pero que ten a súa importancia e quería compartir con vostedes. Non? A proposta recoñece a dedicación exclusiva do cargo de alcalde presidente do Concello de Rianxo con horario de xeito exclusivo. A retribución a percibir sería de 45.000 euros brutos anuais en 14 pagas, correspondente ás mensualidades do ano e 2 restantes. Incluiría os trienios que como empregado público lle corresponden. Conforme fora retribuíndose en trienios non se incrementaría esta cantidade, senón que minoraríase esa cantidade de 45.000 euros o importe de dedicación exclusiva pola mesma cuantía que o incremento do trienio. Esa é a dedicación exclusiva de alcaldía. Unha segunda, que sería dedicación exclusiva da Consellería Delegada de Urbanismo, Área e Desenvolvemento Local, Comercio e Emprego, que se dedicará tamén a delegación de xeito exclusivo en horario establecido para o funcionamento das oficinas municipais cunha retribución de 39.000 euros brutos anuais en 14 pagas. Outra sería unha dedicación parcial ao cargo do Concelleiro Delegado de Benestar, Igualdade e Diversidade, Concellería Delegada de Deportes e Concellería Delegada de Educación e Normalización, que se establecería en 13.000 euros brutos anuais, para un total de 39.000. É dicir, para un pouco resumir, sería unha dedicación exclusiva da alcaldía por valor de 45.000 euros, a descontar os trienios que lle corresponden como empregado público, a dedicación exclusiva de primeira tenencia da alcaldía e Concelleira Delegada de Urbanismo, 39.000 euros, e 3 dedicacións parciais de 13.000 euros a Concelleira Delegada de Benestar, Delegado de Deportes e Concelleira Delegado de Educación e Normalización. A emenda que se quere introducir é un pequeno párrafo que xa formou parte da proposta no ano 2015 que leo que sería a educación exclusiva no caso da alcaldía, apróbase con efectos retroactivos dende o 15/6 do 2019, de acordo co artigo 39.3 da Lei 39/2015 de 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas. Solicítase, polo tanto, que desde que se produciu o nomeamento do alcalde non houve variación de posto e que solicítase do Pleno, como se fixo na anterior ocasión, que se admita ese efecto retroactivo desde o 15/6 no que se foi nomeado alcaldía. E esta é a proposta que se somete a consideración. Primeiro, quere facer unha intervención a señora secretaria. Respecto á formulación da emenda, a proposta que vostedes tiñan, faise unha emenda para aplicar os efectos retroactivos da dedicación parcial, entendo que de alcaldía solamente, e, polo tanto, isto non leva informe de secretaría ni tampouco informe de intervención. Eu, como secretaria neste momento, non podo emitir un informe de viva voz porque carezco do tempo e dos coñecementos neste momento para facer un pronunciamento sobre se esa proposta no que os efectos retroactivos se refire se axusta ou non ao ordenamento xurídico. Simplemente podo indicar que as retribucións por dedicación exclusiva ou parcial non son máis que unha contraprestación económica. O desempeño do cargo electivo conta a dedicación. O artigo 13.4 do ROF indica que corresponde ao Pleno, efectivamente, como se fai, determinar a relación de cargos que deberán desempeñarse en réximen conta a dedicación e, polo tanto, con dereito a retribución e fixar a cuantía do mesma. Pero tendo en conta que no momento do corporativo se vai desempeñar, que vai a desempeñar o cargo con dedicación, só supón a aplicación deste réxime se aceptado expresamente polo designado, resulta que o devengo da atribución se produce nese momento a aceptación expresa. Polo tanto, plantéxanse dúbidas respecto á aplicación retroactiva da Lei 39/2015, que só excepcionalmente permite outorgar eficacia retroactiva aos actos administrativos cando estamos ante un acto de convalidación do outro anterior, que non é o caso, e ainda que supoña efectos favorables para o interesado, o suposto de efeito sería cuestionable que existise no 15 de xuño porque requeriría aceptación expresa. Insisto, isto require tamén polas consecuencias económicas que poida ter un informe de intervención e eu necesitaría a posibilidade de facer un informe. Como non o podo emitir de viva voz, solicito a retirada da emenda que non da proposta, solamente da emenda.
seguindo, sí, vou seguir, espera un segundo, vou seguir falando un pouco da proposta, darlle tamén no que é a proposta. Entendemos que está, non me estou referindo á emenda tamén, sino me estou referindo á proposta, está dentro dos parámetros que a lei de bases establece, en canto tamén as cantidades e o número de dedicacións exclusivas. Para concellos do tamaño de Rianxo, o tope establecese en 5 dedicacións exclusivas. Nos propoñemos na práctica 3. A proposta, a lei permite dúas incorporacións de personal de confianza. O equipo de goberno non trae ninguna. Entende que as concellerías as que se pretende dar dedicación parcial ou exclusiva son as que van realizar este traballo de asesoramento ou de persoal eventual, tratando elas mesmas asuntos de prensa, etcétera, ou mesmo de labores de apoio á alcaldía. Por lo tanto, estamos falando que de 7 posibles contratacións, a proposta do equipo de goberno de 10 persoas trae e pon sobre a mesa na práctica 3 dedicacións. Unha máis do que estábamos tendo a día de hoxe. Entendemos que cambiou tamén o panorama, que é necesario incorporar máis xente. Xa falamos tamén, cando foi o pleno de Constitución, da necesidade de dar solidez, de incorporar máis persoas ao traballo executivo, e por eso se trae esta proposta de retribucións. Sí, a ver, nos entendemos e respetamos as observacións que pon a Secretaría do Concello. Non obstante, hai, digamos, feitos, e é, por unha parte, o actual alcalde, Adolfo, está exercendo como alcalde desde o día que foi nomeado, está exercendo a todos os efectos, tanto de traballo, digamos, de atención como de traballo executivo, non de sinaturas. Despois hai outro feito, e é que na corporación anterior efectivamente se resolveu así, e en todo caso aquí o que houbo é un pequeno desasuste ou a respecto de ou ben poñer efectos retroactivos na proposta ou ben advertir o mesmo día que tomou posesión, advertir se aceptaba un salario, claro. Quer dizer que o alcalde está aquí exercendo, non está, el ten o seu traballo como funcionario, non foi o traballo como funcionario, claro, pois pensando como era na corporación anterior, que efectivamente isto podía ser. De todas maneiras, respetando e agardando os informes que correspondan de intervención e de secretaría, nos mantemos a emenda a efectos de que efectivamente se poda retribuir ao alcalde dende o exercicio do seu cargo o día 15 de xuño. Nada máis. Ten a palabra a voceira de Ciudadanos. Eu vou votar en contra. Señor alcalde, eu non entendo por que nos vai sair tan caro este goberno, e trasladolle esta pregunta porque é o que non entenden os veciños de Rianxo. Por que levamos anos sen ter dedicación exclusiva en urbanismo? Este ano hai que tela. Comisións informativas de urbanismo apenas existían na anterior legislatura. Por que agora toma esa relevancia? Outra cousa, é necesaria no Concello de Rianxo a dedicación parcial da Concellería de Deportes? Se fose turismo, que é o que hai que impulsar, entendería. E por último, quería saber o que lle fixo cambiar de opinión a dona Mari Carmen Figueira, o seu parecer do ano 15, cando dixo nun artigo de La Voz de Galicia do 5 de xullo, e cito textualmente: por su parte, el PSOE cita el número de dedicaciones exclusivas como uno de los motivos de su discrepancia con el BNG. Asegura que el BNG proponía inicialmente 3 y que el PSOE veía suficiente 2. E ahora acepta dúas totais e 3 parciais.
Ben, nos a proposta sobre dedicacións tamén a vamos a votar en contra, porque, bueno, como xa veño dicindo ao longo das distintas intervencións, non coñecíamos esta proposta, e o pouco que sabíamos deste tema fómolo conocendo a través da prensa, a través de distintas novas que saíron publicadas dende o momento no que ambos os dous grupos anunciaron que chegarían a un acordo de goberno. Nesas noticias foronse dicindo distintas cuestións, distintas cantidades, distintas dedicacións, pero hasta o día de hoxe en ningún caso se falou nin na prensa, nin tampouco con nós detrás desas dedicacións que proxectos había, que perfis había, se eses perfis son os máis adecuados para eses proxectos, nin ningunha outra cuestión. E isto é importante, coido, porque nós, evidentemente, estamos a favor de que a actividade política sexa retribuída polos costes que ten e polo traballo que conleva, pero é importante ter sempre en conta o contexto no que se fan modificacións como que aquí se trae, que é o incremento de unha dedicación, e en base a que se fan. E iso debe nos explicar, e non só a nós, senón tamén aos veciños de Rianxo, que en definitiva son os que pagan esas dedicacións. Por exemplo, na Consellería de Urbanismo, que goza de dedicación exclusiva, podría explicar cales son os obxectivos desa Consellería unha vez que o pexón se aprobe, que coido que será nos próximos meses, como se ten comentado. Ou, en materia de educación, que proxectos e que obxectivos se van a levar a cabo nestes 4 anos. Ninguna destas cuestións as sabemos. E, ademais, hai outra cousa que tamén creo que é importante mencionar e que xa pasou na anterior legislatura, que dá esa circunstancia de que aquelas áreas que levan a maior parte ou unha cantidade importante do orzamento anual son ademais as que teñen dedicación. Poño o caso de deporte. Deporte asume todos os anos unha cantidade importante do orzamento municipal, e a cambio tamén ten unha dedicación parcial. Por outro lado, hai outras áreas que pensamos que é urxente desenvolver, é urxente que estén en funcionamento dunha maneira importante, como pode ser medio rural ou como pode ser turismo, como mencionaba a voceira do Grupo Mixto, e entón pensamos que sería máis acaído trasladar esas dedicacións a esas áreas para levar a cabo proxectos que nos entendemos que son importantes e que son necesarios. Por tanto, nos imos votar en contra. Nada máis. Gracias. Bueno, respecto da proposta de dedicacións, pois a mí pareceme que sí que temos que ter en conta a parte económica, pero eu creo que debemos de ter en conta que hai que facer moito traballo por Rianxo, e realmente a xente ten que estar retribuída. Eu non sei se moito ou pouco, pero eu creo que espero que os rianxeiros e rianxeiras podan ver que daqui cumpriron os obxectivos e saleu cousas positivas para Rianxo. Eu quería decir tamén que non só é de urbanismo, senón que me parece tamén moi importante a parte do ARI, pero o desenvolvemento local, comercio e emprego, que me parece que é unha área fundamental, ademais, que non se paga só con cartos, é unha cousa que eu creo ou creemos que leva implícito un traballo moi continuado de concienciación e tamén de cartos, por suposto, pero que entre todos esperemos que daqui salan propostas e que podamos que o comercio de Rianxo pois empece a revivir un pouco, o establecemento de empresas no polígono industrial pois vai repuntando e pouco a pouco pois vai sendo ocupado o noso polígono, porque eu creo que temos que recoñecer que é un dos polígonos que, como decimos, ou polo menos digo eu, naceu en mala época, pero é moi bo situado. Eu creo que no caso de que haxa empresas interesadas, pois eu creo que non habería un sitio mellor para ubicalo. Pareceme que, bueno, respecto do que eu decía hai 4 anos, pois recoñezo que é moito traballo que hai que facer e hai que repartilo, e se a lei nos permite que non nos pasamos, creo, nin na cuantía económica, nin no número de dedicacións, e incluso é tamén de resaltar que non fagamos ou non vayamos a xerar ninguna figura de persoal de confianza, que iso tamén nos pon a prova se o noso perfil vai a ser o adecuado ou non. Creo que temos claro que vamos a traballar
todas as horas do día, sobre todo esta exclusiva, porque é a nosa obriga e queremos, e creo que Rianxo necesita. Eso sí, eu quero agora, nesta miña intervención, pois pedimos unha vez máis, na primeira díxeno, que formemos parte dunha corporación constructiva onde todo aquel que poda aportar ideas e sean positivas para Rianxo, pois o aportemos, e non nos vai a interesar de onde veñan as ideas. Aquí o caso é salir para adiante e nada máis. Nada máis. Vamos a votar a favor. Despois de ler, como se le todos estes días na prensa, a cantidad de incremento de custo para todos os gobernos novos de nova incorporación, parece que se corre un virus por todas as corporacións novas. Incrementos de custo. Aquí, na corporación anterior había un custo de 70 e pico mil euros, ahora salen aproximadamente en 124.000, o sea, un incremento de un 70%. A verdad que nós non entendemos. Se é o custo real dunha maioría, vale. Pero respecto a que dice a señora portavoz do PSOE, se ter unha dedicación exclusiva é o que significa para vostede traballar por Rianxo, entón aquí a que vimos todos os demais. Aquí vimos todos a traballar por Rianxo. E pois non pedimos ninguna dedicación exclusiva tampouco. Se non tendría que haber dedicación exclusivas para todo Dios. É factible? Non é factible. Por tanto, nós vamos a votar que non. Entendemos que é unha proposta correcta que responde ao traballo das delegacións e das áreas como moi ben se dixo aquí, a adicación particular do traballo de cada quen limita esa adicación, incluso a veces imposibilita vir a plenos. Entón é lóxico que alguén que teña responsabilidade dunha área teña unha liberación, sesa total, sesa parcial, para poder adicarse a ese traballo. Sesa cultura, sesa deportes, sesa benestar, urbanismo. É imposible atender esas áreas se non hai adicación de tempo. Iso é imposible. Pero todas as áreas, eu creo que está suficientemente justificado a pouco que nos acheguemos ao traballo desas áreas e que iramos coñecer o traballo que desenvolve os responsables políticos nesas áreas, teñen que dedicar tempo, e ese tempo hai que restalo a súa dedicación persoal, ao seu traballo, ou a súa dedicación persoal. E é lóxico que eso se compense. E non só é lóxico, é necesario que se compense para que a xente normal se poda dedicar a traballo político. Eu tamén entendo o que se está propoñendo por parte do Partido Popular, pero, bueno, a ver, non é comparable a dedicación necesaria para levar adiante unha delegación a dedicación necesaria para ser concelleiro, independentemente de que posiblemente debera estar máis compensado. E nese sentido, nós tamén xa facemos a proposta de os límites que había de sacalos. Ora, creo que non é comparable quen leva a unha área como pode ser deportes ou educación ou benestar, que ten que estar todos os días pendente desa área, co traballo que poda ter un responsable, un concelleiro de pleno, non? Respetando todos os traballos e vendo que todos os traballos son necesarios. Ora, a dedicación eu entendo que non é a mesma, non? Entón eu entendo que é totalmente justificado, e ademais eu entendo que todos os que temos esta dedicación política deberemos tamén respetar ese traballo, e unha maneira de respetar é precisamente entendendo que ese traballo ten que ser compensado, porque senón, claro, quen se pode dedicar á política se a mí non se me compensa 3, 4 ou 5 horas diarias que eu teño que dedicar á miña responsabilidade? Entón, o BNG entende que é unha proposta correcta, tamén responde, o incremento tamén responde a outra realidade. Na corporación anterior, o goberno estaba en minoría e estaba repartido en 6 persoas. Ora o goberno está sustentado en 10 persoas. E ese sustento de 10 persoas que dá máis solvencia ao goberno, dá máis solvencia porque tamén hai máis dedicación. E é lógico que é unha compensación equilibrada, non?
E en principio nada máis. Eu de todas maneiras lembrar que mantemos tamén a emenda que se propoñía por parte da alcaldía, porque nos parece tamén xusto. Nada máis, moitas gracias. Ben, eu volvo a insistir en que, comezaba así a miña intervención, en que a actividade política debe estar redistribuída e ben redistribuída, coido, para que iso non xere problemas e para que, como vostede di, tamén a xente do común poidamos exercer esta labor. Ahora ben, hai 8 anos o número de dedicacións eran 2 parciais e tamén era un goberno compartido entre o PSOE e o BNG. Aí agora prodúcese un incremento, e ese incremento non sabemos a que obedece. En ninguna das súas intervencións, nin na do Partido Socialista, nin na do BNG, comentaron nada do que eu preguntaba. En base a que proxectos, en base a que obxectivos se dá ese incremento. Nos entendemos que se dá máis, ou que ten que ver máis, co pacto ao que vostedes chegaron e que tiveron que acordar primeiro dedicacións e a partir de agora, se cadra, poñanos a falar de proxectos. Nos pensábamos que tiña que ser ao contrario e tamén agora desaproveitaron estas 2 ocasións para aclararlo, máis nada. Creo que os proxectos son evidentes e forman parte dun acordo que se esbozou. E hai tarefas importantes e hai varios proxectos en marcha que xustifican que haxa xente dedicada. Os concelleiros das áreas, máis alá das áreas, son tamén, como dicía antes, suplen a ausencia de determinado persoal, suplen a ausencia de persoal eventual, sirven de apoio tamén aos concelleiros que non van disfrutar dela. Responden a unha realidade de 10 persoas que se enfrentan a tarefas de goberno. Hai 8 anos eran 2 completas tamén. Foron 2 completas hai 8 anos e foi o ano pasado unha completa máis outra completa dividida en 2. É o único incremento que responde a unha realidade que eu creo que é palmario, que antes era 6 persoas do grupo de goberno que nos temos queixado en moitas ocasións e nos teñen achacado, e efectivamente os plenos e a mesma campaña donde se achacaron, que acaba de rematar, donde se achacaban determinadas deficiencias, pois fixo que unha das cousas, das tarefas que nos empregáramos fora precisamente de ter un bloque forte de 10 persoas para xestionar pois un orzamento, ademais, crecente. Un orzamento crecente, proxectos crecentes, retos importantes como pode ser o do sacar adiante o planeamento, varios inventarios de camiños que nos teñen recriminado de que non se aproben, un proxecto importantísimo como é do IDAE de reforma das luminarias de cerca de 1 millón de euros, temas fulcrais que son importantísimos que nos teñen salido, como é que facemos para o desenvolvemento dun plan de dinamización comercial, que é o que facemos tamén para facer un programa de turismo, que é o que facemos para determinadas áreas de emprego que, aínda que están no momento máis baixo desde hai moitísimos anos, queremos ver que se fai coas persoas que están sin emprego nestes momentos. É dicir, que tarefas e proxectos hai abondo. Os orzamentos pasaron de 5 a cerca de 10 millóns. É dicir, de 5 millóns no ano 2011, 2012, a estar falando de cerca de 10 millóns, casi duplicar os orzamentos e os investimentos e os proxectos que forman parte dos plans de obra. Este é un tema tremendamente sabroso e a prensa é un dos que, ademais, nestes días está moi pendente de como van as retribucións. Pero eu aí permítame corrixir ao voceiro do Partido Popular, non é porque sexa un goberno novo ou bipartito. Concellos monocolores como o de Porto do Son ou de Padrón están discutindo este mesmo tema. Sí, e é oposición, sí, pero bueno, o de Padrón, por exemplo, é continuidade, é a mesma maioría absoluta case que tiñan hai uns meses, ou o Porto do Son é a mesma maioría absoluta que tiñan hai 2 meses, como pasa en Noia. Aquí é máis ben que cando estamos en oposición, e eu teño que decir que o propio BNG fomos moi críticos, pois hai moitos anos co tema das dedicacións exclusivas, mentras non chegamos ao goberno tamén nos demos conta diso. Seguramente varía a nosa posición a partir de agora de ter pasado polo goberno. Pero iso tamén lle pasa ao Partido Popular, ao Partido Socialista ou a Marea, que donde toque que goberna non hai dedicacións. Ao contrario, hai pois un sistema similar. E eu quero entender que todos os sitios somos parecidos nas mesmas atribucións, nos mesmos proxectos ou nas mesmas inquedanzas, ou nos mesmos problemas ou nas mesmas tarefas. E non é mellor Padrón, entón son máis bonitos ali e teñen máis, ou Porto do Son, ou Ribeira, ou a Pobra, ou mesmo concellos máis grandes, onde ali prácticamente cobran todos e nadie o discute.
E gobernos de mareas que había en 3 cidades, ali cobraban todos e nadie discutía. Pois é o mismo concelleiro de educación nun sitio con outro, que as responsabilidades ao final son, pagamos responsabilidades tamén. Pagamos botar a andar proxectos, pagamos tirar impulsos, nos responsabilizamos con actuacións judiciais e con actuacións de 100 persoas que é esta empresa. Esta é unha empresa pequena, pero é unha das máis importantes do Concello. Son cerca de 100 persoas. E respondemos os políticos, desde os que están remunerados, os que non están remunerados, pero sobre todo tamén a alcaldía. Responde a ese perfil. E se hai alguén que mete a pata, pois igual quen responde porque haxa unha peza mal nun carrusel de xogos é a alcaldía. E se está pagando tamén esa responsabilidade, que pode vir mal dadas. E en todo caso, xa digo, isto responde máis ben, pois efectivamente, temos unha pose, e entón, cando nos toca estar na oposición, criticamos as remuneracións dos concelleiros que están no goberno. E cando nos toca estar no goberno, pois o que nos toca efectivamente é defender que teña que haber a remuneración. É exagerada, está ao límite, está en 5 exclusivas e aquí hai 3. Está en 5, por lei. Oxalá houbera unha lei que nos resolver ese tema e o dixera por lei e puxera o salario xa, no, se é un concello así, pon un límite máximo que está lonxe de ser ultrapasado, como tamén nos dá a posibilidade de ter 2 persoas que moitos concellos teñen de personal de confianza e que aquí non se acude a eles. Entón, tamén, en algún momento teremos que aprender a non ter esa demagoxia nestas sesións, porque efectivamente, con salarios pequenos que hai na maioría dos postos de traballo, pois asustan algún destes postos. Pero non están lonxe dos que somos funcionarios e estamos noutra administración, sabemos que non están tan lonxe. E un director de colexio, pois igual cobra máis que algún alcalde ou algún funcionario de algún concello cobra máis que o que se cobra aquí. Quero dicir que tamén, efectivamente, vimos duns traballos que teñen unha remuneración, que a media de quen traballa nun posto, pois, que tenían que estar máis altos ou nunha fábrica ou noutro sitio. Sí, é certo, pero na función pública, da que vimos uns cuantos dos que estamos aquí, estamos acostumados a ter este tipo de salarios. Por eso non nos parecen desproporcionados, nos parecen acordes coa responsabilidade que se exerce, que é unha responsabilidade que é a máxima responsabilidade do Concello. E nese sentido van graduados os salarios nese sentido. Os distintos concelleiros que están nas distintas tarefas teñen traballo de importancia e traballo que saleu tamén incluso en campaña de proxectos de calado e sobre todo iso, que non se queda só no seu traballo, son representantes do Concello, acuden en fin de semana, en tardes, en noites, fora ás veces do seu xornada laboral porque cos salarios que se lle propoñen malamente van poder distribuirse e responden, pois tamén eu entendo que esa realidade, esa idea dun goberno de 10 persoas da que apenas 5 van disfrutar de unha remuneración e van suplir o traballo tamén dos seus compañeiros e as súas eivas de... Por iso eu creo que son acaídos as propostas. Estuvemos mirando tamén o que estaba pasando nos outros concellos, vemos que non nos pasamos, que somos moi parecidos aos demais, e somos tamén parecidos tamén pois nas retribucións, non nos disparamos con respecto a algún dos concellos que está, e en todo caso moi lonxe do tope legal de cerca de 50.000 euros que marca a lei para 5 que nós de ninguna maneira chegamos a él, senón nos quedamos a 3 de 7 postos. O sea, non chega nin á mitade dos postos que propoñemos a remuneración. E eu creo que é xusto un concello que efectivamente pois, ten o tamaño que ten establecido por lei os seus límites de contratacións, que son 7 exclusivas, e os límites salariais que non se tocan de ninguna maneira. Entendo que a proposta vai un pouco nese sentido e esa realidade. E haberá, e efectivamente, eu creo que unha discusión que en todos os concellos nos toca co pleno de organización, pero que despois deixa paso a concellos que tuveron moitas exclusivas, tuveron maioría absoluta, concellos que non as tuveron, pois baixaron, concellos que foron austeros, quero dicir que non depende aí, depende da eficacia. E a cidadanía vai xulgar non tanto por este momento como pola eficacia dos proxectos e do traballo que se poida desenvolver a posteriori e, afortunadamente, cada 4 anos a cidadanía é sabia e premia, e di
o que está ben ou está mal, porque poderíamos falar tamén de moitos gastos que hai nos labores de representación e que non se pasan. Aquí non van a aparecer gastos de kilometraxes, gastos de iniciacións, non hai. Vai todo no salario. Iso poden comprobar e tuveron a súa disposición, ademais, que se lle manda as relacións de decretos que pagan iso. É dicir que, bueno, eu creo que convén tamén. E, sobre todo, eu creo que é algo que se aprende. Estou seguro que en algún momento nos tocará pasar a oposición ou BNG e aprenderemos tamén a moderar o discurso das exclusivas en función tamén do que vivimos estes anos que nos tocou dirixir. E digo, desde a conciencia de que fomos moi críticos con este tema en moitos tempos, pero, efectivamente, parece como se houbera un papel. Si son oposición, critico, si son goberno, me toca defender. Oxalá, en algún momento, aprendéramos máis uns dos outros e tanto nós, no momento que seaxamos oposición como outros sexan goberno, pois tamén aprendan a modelar a súa queixa deste tipo de propostas. En todo caso, non sei como vamos proceder a votación por o tema da inclusión da emenda. Eu farei constar a observación na acta que se fai de petición de retirada. Como se quere votar igual, sométese entón primeira votación a incorporación da emenda e logo a proposta enmendada, o que se vai votar, dúas veces. Entón, votos a favor da incorporación da emenda. Votos en contra. Perdón. Abstencións. Polo tanto, a proposta que se somete ao pleno é a proposta enmendada, que é a mesma que recibiron vostedes, pero engádese a aplicación retroactiva no caso do salario de alcalde dende o 15 de xuño de 2019. Votación, entón, da proposta coa emenda. Votos a favor, por favor. Votos en contra. Abstención. Ben, pasaríamos ao último punto do orde do día, que é a composición da mesa, a revocación da composición da mesa permanente de contratación. A proposta que se trae sobre a mesa é revocar o acordo da composición da mesa permanente de contratación. Era unha composición onde estábamos, entendo que dúas persoas, como representantes políticos, unha era Carmen e eu mesmo, na alcaldía. A proposta que se trae, a razón que se trae para esta proposta é que se vai aprobar en cada prego de contratación unha mesa de contratación distinta en función das contías, en función do tipo de contratación que se axuste e, polo tanto, pois que non deixa sin efecto o que xa aprobamos no seu momento. Creo que é un pouquinho esa idea, non? Sí, interveño coa autorización do alcalde para señalar que, o que son as mesas de contratación é algo que ordinariamente se fixa nos pregos, non é obrigatoria a constitución dunha mesa de contratación de carácter permanente, e hai dúbidas respecto á posibilidade dunha mesa de contratación permanente respecto ao límite máximo do número de concelleiros que pode haber os cargos políticos na contratación, que non pode superar un tercio o número total. As dúbidas que se plantexa que sería convinte facer unha consulta á Xunta Consultiva de Contratación de Galicia serían respecto a ese tercio debe ter en conta non aqueles membros da mesa de contratación como secretario da mesa de contratación que non a secretaria do Concello que non votan esa mesa, non? O que daría lugar, quizáis, a unha sobre-representación dos cargos electos que o que non pretende o legislador pola última modificación da Lei 9/2017. Ante esas dúbidas, o que plantexa o señor alcalde é a revocación e unha vez que haxa un criterio onde a Xunta Consultiva, por exemplo, se pronuncie sobre se este un tercio comprende nese cómputo a totalidade dos membros ou a totalidade dos membros que teñen votación para maior seguridade, pois non habería inconveniente ou ver en traer outra composición distinta da mesa de contratación ou en continuar, como ocurre nas competencias da alcaldía, onde a mesa se fixa nos pregos e ten a publicidade que marca a lei 7 días hábiles antes da apertura dos sobres coa publicación dos pregos e do anuncio de licitación. Non é algo obrigatorio e, ante as dúbidas, tampouco é moi operativo. Por iso se decidiu propoñer tamén a proposta tamén dos servicios técnicos a retirada a revocación desa mesa.
Ben, ten a palabra a voceira de Cidadáns, voceiro de Reaxo en Común, voceira do PSOE, voceiro do Partido Popular e voceiro do BNG. Pois entón procedemos votación. Votos a favor desta revocación por unanimidade. Ben, e dáse por rematada esta acta. Son as 10 menos 25.